¿Qué es lo que hace tan especial al Entroido ourensano? ¿Cuáles son los valores que hacen que crezca año a año y que se transmita como nunca de generación en generación? ¿Se suma la nueva ourensanía, conformada sobre todo por latinoamericanos, a la celebración? Las preguntas que usted se hace cada mañana también nos las hacemos aquí. Las respuestas en 15 segundos arrancan portada y lo sabes. Buenos días, señoras y señores, bienvenidos al programa 2541 de En Portada, un espacio que aborda la actualidad ourensana y del mundo bajo la mirada de nuestros contertulios. Una mirada hoy, desde luego, plagada y repleta de entroido. Pero antes, como es habitual, repasamos la portada de La Región, cuyo titular principal dice así: movilización masiva en favor del entroido. Ourense, la tierra del entroido, completó un intenso fin de semana de fiesta y buen humor con movilización masiva y desfiles de máscaras en los principales puntos de la provincia. La imagen principal es para la comparsa A Hora do Café, uno de los grupos más numerosos que participaron ayer en el desfile de la ciudad. Otra noticia señala que el sector público emplea ya a uno de cada cinco ourensanos. Ourense bate récord de empleados en las administraciones, 21.486, que ya casi alcanzan al número de autónomos, 22.194. Y finalmente, la UDO no pudo firmar su octava semana seguida sin conocer la derrota tras caer por 2-1 en Soria. Para analizar este y otros asuntos, contamos hoy en este programa con el analista y portavoz de Por un Mundo Más Justo, Rafa Fernández Alonso. Benvido, Rafa. Hola, muy buenas. También contamos con el periodista y colaborador de La Región, Lalo Pavón. Benvido, Lalo. Buen día. Y por último contamos con uno de nuestros analistas habituales, Abel Fraga. Abel, que sonaba cho móvil. Amigo Julio, en honor a ti diré que y es que yo amo la vida y amo el amor. Soy un truhán, soy un señor. En realidad algo bohemio y soñador. Era Julio Iglesias que o chamaba. Era Julito, pero lo corté porque y perdonar, voy a pagarlo, perdón. Te llamaba desde Bahamas, ¿no? No, hoy está en Punta Cana. Hoy está en Punta Cana. Bueno, sin más demora, arrancamos con el tema del día, el entroido. Así inicia hoy Carlos Montero en La Región su crónica del domingo de Estrea en Laza con el peliqueiro como gran protagonista. Dice así: hai sons que non se escoitan, séntense no estómago. Hai rituais que non se explican, forman parte dun. E hai sentimentos que non se comparten, lévanse no sangue e no corazón. Son verbas, xa digo, referidas ao domingo de estrea de onte en Laza, pero que podían estenderse ao conxunto dun entroido que onte latexou en toda a provincia ourensá, dende Laza a Verín, dende Xinzo ao desfile da cidade, dende Ribadavia a Viana. Xa digo, hai sentimentos que non se comparten, lévanse no sangue e no corazón. Así iniciaba a crónica, Rafa. Pois é que o sentimento do entroido xa se ve na voz que foi tempo de entroido e sigue sendo tempo de entroido, non? Os que troileamos moitos por aí adiante gústanos, bueno, como o bo ourensano, non? O disfrutar deste tempo, non? Que é por os cuatro costados da nosa provincia está en este momento fervecendo o que é as máscaras, bueno, a xente disfrutando, que é o que ten que ser. Lalo, que ten de especial o entroido ourensano? Pois que é a festa por excelencia e é a máis vivida, a máis disfrutada, a máis sentida, como apuntaba Carlos Montero. É difícil encontrar outra manifestación lúdica que teña tantos participantes activos, porque hai moitas festas que se disfrutan dunha outra maneira e que permiten, bueno, pois andar en tono festivo, pero que se viva tan intensamente, eu creo que non hai outra. E eso ten arraigo, e eso ten pegada, e fai que sexa un dos ou o principal atractivo turístico do ano en Ourense. Tendo ademais, pois non sei ahora mismo, en tempos, consecuencia da historia tamén, en Ourense había poucos entroidos. O de Ourense cidade estuvo perdido moitos anos, e hasta os anos finais dos 70, principios dos 80, pero había o Triángulo Máxico e o de Seixalbo. Algún en Valdeorras, pero pouquiño máis. Pero a partir de aí empezou a implosionar e a estenderse, e hoxe son docenas de entroidos xenuinos que teñen as súas particularidades, a base común, a diversión, a transgresión, o sentirse, o sentimento de liberdade que casi nunca o podemos expresar na vida diaria porque, bueno, estamos sometidos a, en fin, ao cumprimento de normas e de obrigas, e nese espacio tan curto pois permitímonos dar renda solta, en fin, o que cada un leva de traste e de incluso de golferancia dentro, non? Abel. Lo explicó bien Lalo. Había efectivamente el Triángulo Mágico, que era lo que tenía más zona tal vez en aquí y fuera de aquí. Y ahora, pues sí, principio de los 80 se empezó a, yo sempre lo digo, queda, no sé si queda feo, se empezó a meter dinero, no solo en Orense, sino en más sitios, pero bueno, empezando por dinero, a promocionar, a ayudar, a traer charangas, a traer orquestas, a traer, en fin. Y, uy, va como un tiro. Yo no sé, yo creo que hoy, bueno, igual los últimos 10 años, que debe ser con diferencia de la provincia, sin despreciar a, por supuesto, Laza Verín y Xinzo, el que mete más gente, entre otras cosas porque es la capital, ¿no? Estaba todo abarrotado. Hace años, yo, por ejemplo, soy, bueno, tuve mi época también de disfrazarme dos y tres veces, 2 y 3 días aquí, pero yo, por ejemplo, en mi casa, siempre lo digo, todos los años, mi madre era una entroideira, una carnavalera máxima. Cogía los días libres, se disfrazaba en el mismo día, a veces se cambiaba el disfraz tres y cuatro veces, tenía dos o tres pandillas distintas para salir, o sea que mi madre lo vivió siempre, y quieras que no, ver a tu madre te anima también, ¿no? Te anima también. Entonces veo, lo explicó perfecto Lalo, ¿no? Es la fiesta más importante que tenemos aquí, que trae más turismo. De hecho, olvídate, esto, no sé, la última semana el que quería reservar hotel, vivienda de turismo, restaurantes, todo abarrotado, abarrotado, abarrotado. Y bueno, y pienso que se lo bien, y cuidado que queda hoy. Hoy, por ejemplo, la noche, yo creo que la noche de hoy, la noche de más movimiento, que empezara, si os acordáis, en el Vanessa con los de la residencia. Tradicionalmente, sí. Empezaron en los 80, efectivamente, aquella noche, y eso era un arrase total, o sea que hoy va a ser un día fortísimo, y mañana ya es más flojito en Orense. Hay otros sitios que el martes, no sé si el desfile en Verín también creo que es el martes. Pero porque o mércores é festivo. Neses lugares... Aunque la mayoría es el martes el festivo, ¿eh? Sí, la mayoría pero de los sitios, empezando por la capital. Pero en Verín, por exemplo, o día máis importante é o martes, entre outras razóns, e aí houbo unha reubicación, unha Unha adaptación. Co deviñir, claro, histórico, do tal, como a cidade tiraba moito e os outros, hai outros enclaves, por eso, Valdeorras, a Baixa Limia, que antes se sumaban os que eran aficionados, sumábanse ao Triángulo Máxico, que era o que había, pero o nacer eses entroidos xenuínos en todos os concellos van restando. Entonces, para captar xente e non perder o vigor que tiña sempre, en Verín hai anos que decidiron facer festivo o mércores de cinza, co cual permite. Alargar o martes hasta tal. E é un éxito, é unha tal. Xinzo, por exemplo, é o domingo, día forte, está como moi tal, e enlaza hoxe o Luns das Formigas. Baixa Morena. Claro, é o máis potente, non? E eso dá vida porque permite aos que son turistas e viaxeiros ir ao principal de cada sitio. E eso beneficia a todos. Houbo unha certa sensibilidade e certa intelixencia en esa armonización dos puntos fortes do entroido na provincia. Rafa, nos últimos anos pois rexurdiron unha serie de máscaras en moitísimos puntos da provincia que estaban así como agochadas, incluso perdidas, sí. Incluso sí. Houbo que ir a propia historia para a tradición para recuperalas. Esto, que fixo que xurdira todo isto? Pois eu creo que nunca se perderon, están sempre aí na memoria da xente, non? Moitas desas cousas. Si é verdad que durante unha etapa moi longa da nosa historia, non? Pois estuveron agauchadas, escondidas e prohibidas en algúns casos, non? Con grandes sermones del pecado que se representaba disfrazarse e todas esas cousas. Pero estaban aí, na memoria da xente. Bueno, hoxe, como decía antes, nos cuatro costados da provincia encontras máscaras singulares, non? Que bueno, hubo grandes asociacións, grupos de xente, historiadores que profundizaron e buscaron na memoria dos vellos do lugar o que antes facían ou como salían, non? E a verdade é que se pode disfrutar, como decía Lalo, tamén é importante ese que si non formal de adaptarse unhas ás outras pa permitir e tal, pois se foron adaptando para que a xente puidera velo, non? Eu, por exemplo, onte estuve nos galos de a Mezquita, despois me fun ás pantallas de Xinzo, o sea, dáche tempo de recorrerla, e che dá unha gran visión do que é o entroido. E bueno, xa che digo, sobre todo asociacións e os veciños, non? Tú ves que como viven os veciños ese entroido tradicional, non? Onte a min o que me gustaba máis era ver os rapaces xa vestidos de pantalla, os rapaces vestidos de galos, pequeniños, non? E dicías, isto non se pode perder, non? Hai que seguir avanzando por aí. E ademais hai os de Xinzo e Verín e Laza, que foron os máis organizados sempre, con unha estrutura moi definida e pois foron, digamos, o espello, non? E os principales puntos de atracción durante moitos anos, porque perviviron durante o franquismo. Había problemas, e non tanto pola autoridade civil, que tamén, sino por a autoridade eclesiástica, sí. Que, en fin, a Igrexa meteu o nariz confundindo o touciño cas témporas, pois en eso, eu no meu pobo, que foi un dos que, xunto co Triángulo Máxico, foi un dos que se mantuvo permanentemente. En Seixalbo había, por exemplo, o enterro da sardiña o mércores de cinza, bueno, claro, levaban a caixa ca sardiña, en fin, un ritual de en fin, con certa ironía e con certa tal alusións o cura don Antonio tal, e o cura non tiña, o don Antonio non tiña cintura ningunha e chamaba a Guardia Civil, non? E, bueno, e viña a Guardia Civil e a correr todo o mundo. Desde entonces a xente, claro, tamén pensa, o cura pensaba, pero a xente tamén. Entonces decidiron o mércores, ao empezar o enterro da Sardiña, baixar os interruptores da luz pública, non? Entón quedábase ás oscuras, co cual tal. Pero eso deu lugar a outras chanzas, como algúns fillos de axentes do orden vestíanse de uniforme e saían, entonces xa o escapar xa formaba parte do xogo. Bueno, todo eso, en fin, foi derivando noutras historias e volveu á tradición. Pero eso, nesa época na que o entroido estaba semi prohibido ou semi aceptado, según se mirase, en Seixalbo nunca deixou de funcionar e de manterse. E era unha expresión espontánea na que non había nin concello, por suposto, en Seixalbo nunca hubo concello, nin o concello se preocupou nunca do que pasaba alí. Por eso, entre outras razóns, tamén se mantuvo. Entonces era unha expresión popular e eso ten unha raíz que é prácticamente xeral a todo a base do entroido, que é 2, 3 días de libertade que non existe na vida real. No? A transgresión, en fin, o punto canalla que se permite no entroido, sin molestar, sin... Bueno, pois, e eso foise os disfraces, eso foi cristalizando e conseguiu que se poida representar unha atmósfera de bon vivir, de bon disfrute, pois dunha forma elegante e respetuosa co persoal. E aquí foron en Ourense, hubo históricos como Trangallán, Pa descanse. E algún máis. Casiano. Sigue, bueno, aínda sigue. Jorge Gómez Barril. Jorge Gómez Barril, Elís. Javier Guete. Eses aínda siguen. Quen? Javier Huete. Bueno. Xavier Huete, que ese non está. Entonces Correcto. eran, bueno, foron, digamos, símbolos hacia ese entroido divertido, con un punto canalla, pero respetuoso cos demais. A ver. Y hoy Paco Gallego. No, por decir otra cosa, en la recuperación de los clásicos del entroido en la provincia de Orense tuvo mucho que ver las administraciones públicas, mucho. Yo lo viví modestamente en la Merca, que donde era concejal, y se quiso, allí había dos, os Galos da Mezquita y o de Forxar das Viñas, que non me acuerdo ahora el nombre, que pienso que no fue arriba, pero os Galos da Mezquita sí que, claro, no cabe duda que tiene que empujar la gente, ¿no? Sí. Claro, tiene que empujar la gente, pero se dieron subvenciones importantes para recuperación de las figuras estas, venían de la Xunta, y se consiguió lo que, pues que ahora Zarramón Calleiro, la Máscara, el Troteiro, el Felo, el, todos, son, no sé si serán 70. La región los publicaba todos los años, sacaba la chisma. Y después todo el mundo lo vive. Por ejemplo, hoy a la mañana fui a Amigades de Concejo, todas las empleadas y empleados disfrazados, todos, casi todos del mismo tal. En la cafetería de enfrente que voy todos los días, el Grey, los camareros disfrazados. Gente no había mucha, público no había mucho disfrazado, ya se disfrazarán, ¿no? Entonces, caló en Orense ciudad, que es lo que yo más conozco y donde estoy yo, caló mucho y ya digo, iba a más, a más, a más, y hay que reconocer que se está metiendo pasta, ¿no? Si metes pasta... Sí, pero non todos. Influye mucho. En Seixalbo non foi a pasta que... No, non foi a pasta, pero influye las subvenciones y que te manden una carpa, que te paguen una carpa y una orquesta por ejemplo, es un ejemplo Sí, pero te pongo, que creo que no sé si este año se la dieron también, una carpa y una orquesta valen mucha pasta. Sí, lo que le dan a Frei Canedo algo de enfrente, en las orillas del Miño, a Frei Canedo, claro, lo que vale aquella ese pasta. sí naceu subvencionado, si non, non Bueno, pero quiero dicir, sí, pero hai unha diferencia sustancial, sí, porque o de Seixalbo perviviu sempre sin un pero peso. Seixalbo, ya lo sé, que salía del pueblo, que era tal, tal, pero si a ti te dan una carpa que vale una pasta y una orquesta o un tal que vale una pasta, pues oye, claro. Anima, eso anima sí, al pero pueblo, mira, claro, onte, y a la ciudad. Onte era ao revés. Onte a mediodía había un cocido que ese é un dos elementos que contribuye sí, señor. A armar un entroido con xente, o papar sempre congrega, Non falla. Eso non falla nunca Festas gastronómicas en Galicia, é garantía. Éxito garantizado. Onte en Seixalbo había comendo sí. no xantar comunitario 250 persoas. Madre mía. Uf. 250 persoas. Bueno, pois eso, ya pagando cada un. Claro. Aí non subvenciona nadie, eh? No, hai que pagando pagar. cada un o seu plato. Sí. Bueno, pois claro. Non hai subvención. Bueno, Seixalbo tiene una ventaja que no solo para el carnaval, para todo. Yo conozco un poco las asociaciones de Orense y sin despreciar que hay alguna que también funciona ben, Seixalbo funciona número uno. Las dos que hay, tanto la cultural como la de vecinos, funciona porque trabajan mucho. Creo que ahora va a haber ou hubo ya un cambio de gente en las direcciones porque a xente participa, gente joven. Porque a xente participa, claro, a ver. Porque lo estimulan, porque hacen muchas cosas, muchas actividades, e a los niños foi ao revés. As asociacións, Entonces, Xinxalvo es punto e aparte, as asociacións e os colectivos que hai funcionan porque a xente ten ánimo de que funcionen. Claro, porque hai quen tire non son as asociacións as que inventan a cousa. No, bueno, ayuda mucho tener una asociación como la que tiene Seixalbo hasta ahora. Naturalmente, pero esos son os ciudadanos Tira mucho. Pero son os ciudadanos os que a fan. Incluso la presidía una persona que non é de Seixalbo, que é de Claro, Carballiño. Pero sí, pero Pepe Carballido, sí, tertuliano de Telemiño. Pero son as persoas as que sí, fan eso. Claro, pero ayuda e mucho. despois, claro, eses que están no seu sitio te estimula. Exercen como porque canalizan en realidad, claro, que están programan, dan pero a cousa nace sin xente, as asociacións, claro, por moito que tires a cousa, en outros barrios, claro, a cousa nace de abaixo, non é tal. Bueno. Hasta o punto de que o Entroido de Seixalbo hasta hai non moitos anos, sobre todo pos que temos máis, sí. Si lle preguntas a un xoven xa lle parecerá que hai moitos anos, pero non hai moitos anos, facíase sin aportación de nadie, nin liderado de nadie. Claro, E é por eso o entroido e outras cousas que non son o entroido, e obras comunitarias e tal, sin dirección ningunha e sin liderado ningún, fixéronse. Sí. Eso é o que permite que despois se hayan utilizado os mecanismos que a sociedade foi aportando e se foron facendo cotidianos, pois como as asociacións de veciños ou outros colectivos culturais ou de cualquier tipo, que se foran armando, pero por o empuxe que claro, había. Una asociación, y yo estuve 25 años en la asociación de vecinos del centro aquí, en mi ciudad. Una asociación que funcione y que haya gente que sabe, que se mueva, que trabaje, porque eso es trabajar para el inglés. Nadie te lo va a agradecer normalmente. A veces sí, pero normalmente no te lo agradecen. Eso vale mucho. Ya sé que si no hay gente, pero el estímulo de una, en este caso de una asociación de vecinos, en otros ámbitos sería otra cosa, es para mí, é fundamental. Sí, hombre, pero fundamental. Cada membro dun colectivo dese tipo popular sabe que está exixido a facelo ben. Bueno. O sea, non é que se poñen aí e xa está, non. No, hai que facer. Hai exixencia, claro. Hai en armonía, pa cumplir o que tes E hai que saber. Claro. E hai que saber. Claro. Claro. Poderíamos dicir Pero esa é unha cultura que o tamén. mellor que ese sentimento popular, non, que ten o claro. entroido, ese sentimento espontáneo, claro. esa forza claro. que surde da propia xente, da base, máis alá de que en determinados momentos ou puntos se poda axudar dende as institucións, non? Pero que xurde da xente, contrasta moitísimo co pouco empuxe que ten normalmente a sociedade civil ourensá sí. no resto dos eidos da vida, no? Totalmente. Como é posible absolutamente paralizada e anestesiada. A miña pregunta é como é posible que seña tan forte no entroido o sentimento popular e tan liviano, tan pequeniño, tan apagado nos outros pois, ordes da vida. A mellor está nese precisamente que está desinhibido, que aquí podes facer o que queiras, podes decir, podes e tal, sin importarte o que dirán ou si che señalan ou si che cousas destas, non? Antes falábamos de o entroido que estuvo escondido, estuvo non sei que, donde sobreviviu sobre todo era nos núcleos pequenos, nos pueblos, no rural, nos perdido na montaña, donde o poder non estaba tan cercano, bueno, sobreviviu gracias a eso, non? Pois a xente pois siente como algo seu, e que pode actuar sin presións, non? Digamos, libremente, non? Entonces aí está traballando eso, se nota que a xente en eso enseguida se anima, non? En canto lle pides unha outra responsabilidade, dar a cara, unha cousa seriedad, a xente empeza a dicir, ui, xa me empezan a señalar, xa me empezan a decir, ou xa me etiquetan, non? E, sin embargo, o entroido é tan libre, podes dicir o que sea, criticar a quen sea e tal, non pasa claro, nada. Pero aí estriba a diferencia, con frente ao que decía Abel, cuando a manifestación é espontánea, importa moito menos o que fagan os de arriba e a vida oficial. Si dan axudas. Claro, pois contribuyen a que brille máis ou a que se fagan máis cousas. Pero eso sobreviviu sin nadie. E sobreviviu porque a xente llana, a xente, os veciños, o quixeron. Non había nadie que os obligara. É máis, había quen torpedeaba, non? Desde fora. No caso estricto de Seixalbo, tuveron sempre... Seixalbo é o sur do Concello de Ourense, e Ourense é o sur de Galicia. O sur sempre é unha cousa, metaforicamente sempre é unha cousa do final, non? Está así tal. Pero ten un punto de verdade. Seixalbo non ten concello, non ten médico, non ten farmacéutico, non ten xuiz, non ten... Ten autobuses. Claro, sempre se tuvo que valer por seus propios medios. E as autoridades do concello importáballes pouco que lle pasara a Seixalbo, o que lle importou sempre é o Parque de San Lázaro, ahora Xoán 23, bueno, a Avenida da había Habana... concejal de Seixalbo tiraba pa alí tamén. Tal. Claro, non digas eso, hombre. Tamén habría algún concejal de Seixalbo que los hubo en la historia. Solo fue Jorge Gómez Barril. No, hubo máis. Jorge Gómez Barril non era de Seixalbo. Naceu en Seixalbo, pero nunca exerceu de veciño. Ten casa en Seixalbo. No. La tenía? No. Como no? No. Bueno, bueno. No, tiñan os seus pais. Vale, bueno, hombre. Pero el nunca viviu alí. Bueno, bueno. Desde que é consciente, Ya vivía en Ourense. Nunca estuvo en Seixalbo, nin exerceu iba todo verano, de veciño. Iba nunca a Seixalbo. Nunca. Tiñan a casa cerrada. Nunca, cerrado. Os pais tiñan a casa cerrada. Vale, vale. E despois foi de outro irmão Luis, que en paz descanse. Está, eso é. Bueno, pois, pero no. Entonces, o único concelleiro de Seixalbo que exerceu como concelleiro de Seixalbo foi Manuel Herminio Iglesias. En total, e foi medio mandato. Claro. Así é que non, aí non houbo no, hombre, pero eso está clarísimo, ademais, é evidente. Entonces, a xente tense que buscar a vida. Tiñan a favor que as autoridades nunca se preocuparon tampouco do que pasaba alí. E eso permitiu que o entroido pervivira de maneira espontánea. Que era unha cosa pero porque había tampouco va la gente a pensar ahora que aquellos entroidos de los años 50 era la gente se disfrazaba como podía, entre outras cosas porque non había diñeiro. Pois naturalmente, en os 40, en os 30, en os 20, claro, pero eso é o genuíno, sencilla, con un claro. trapo, claro. Mira, claro, eu salgo á calle e vexo traxes e disfraces preciosos, moi traballados, moi caros, moi non sei que. Pero a mí o que me enche, os que se con catro trapalladas que tes na casa e te disfrazas, ese é o entroido claro. tradicional. No, entroido. No, ese é o entroido tradicional. A xente el casiano que tiene 12 ou 14 disfraces, o Paco Gallego que tiene 12 ou 14 Eso moi bonito, e digo, eso moi bonitos e moi traballados e non sei que. Pero, bueno. E se pasea Ourense de arriba abajo. Vale. Ui, ui, ui. A ver si ahora estamos. Hai pouco na hemeroteca da región, concretamente do ano 1951, salía a noticia que lembraba a prohibición de disfrazarse na cidade de Ourense agás nos cenas de salón cos disfraces permitidos. Claro. Eso era y a entonces, comunicación da autoridade pertinente. Pero entonces, no ano como crees que se celebraba o entroido de Seixalbo? Baixo esa lousa que había por arriba. Pero celebrábase. Non se celebraba en ningún sitio. Agás, Xinzo, Verín e Laza. Non había outros entroidos. Bueno, antes de despedir o programa vamos a facer unha ronda rápida, Rafa, para pechar este luns, este programa de Entroido, de luns de Entroido. Pois nada, que a xente disfrute o que nos queda, non? Que nos quedan aí e tal. Xa chega dentro de pouco a cuaresma, que xa choraremos ca sardiña, todo, pero que polo menos salgan á calle e disfruten e vivan esta libertad que nos dá o poder vivir con máscaras que a veces representan o non ter máscara. Lalo. Pois que diversión sana e longa e disfrute para todos. Abel. Pois que sigan divirtiéndose, comiendo bien, bebiendo con prudencia, porque las borracheras tal, y siendo un poquito educado y no tener como estaba ayer, y ya ves tú, ayer a la tarde como estaba el casco antiguo y como estaba la zona de arriba del Parque de San Lázaro de suciedad, Que es asqueroso, no sé, la gente, habiendo papeleras como hay, que la gente tire todo al suelo y estaba todo aquello. Y bueno, menos mal que las brigadas de limpieza y todo, ser un poquito ciudadanos, queridos amigos. Ata aquí en Portada. Non esquezan que poden seguir minuto a minuto que ocorre na nosa cidade e na nosa provincia na web de La Región, laregion.es. E lembren que mañá desfile en Xinzo, en directo, por streaming na web de La Región a partir das 5 da tarde. Nós aquí en Portada agárdolles o mércores ás 11:30 horas. Moitas grazas por seguirnos.